Pois moi bo día a todos e a todas. Empezar por meus parabéns. Meus parabéns aos premiados polos premios, pero sobre todo polo seu traballo cotidiano, porque sin duda son un exemplo para a nosa sociedade. Saudar os compañeros do Partido Socialista de Galicia, agradecer que estén aquí. Compartimos valores, compartimos principios e seguro que compartindo eses valores e compartindo eses principios seguramente a nosa sociedade poderá avanzar por outros derroteiros, non seguramente por os que está avanzando agora mismo, porque a día de hoxe se instrumentaliza todo. A día de hoxe o importante parece que non importa, e os debates estériles, inútiles, pois están a cotío na nosa sociedade. A instrumentalización de cousas tan graves que se ve no Parlamento de España, como son os casos de violencia de xénero que se viron a día de onte, tristes, lamentables, pois esa non é a sociedade que defendemos dende a UGT, e estou convencida de todos e todas os que estamos aquí hoxe. Porque nós defendemos a igualdade con mayúsculas, loitamos a cotío contra todas as formas de violencia e, sin duda, defendemos o que hoxe tratamos de recoñecer aquí: o traballo digno, a acción solidaria, a defensa do medio ambiente e do bens comuns e a recuperación da memoria. E, precisamente, o facemos no ano que cumplimos os 130 anos da nosa fundación. Unha fundación que fixo un galego, o compañeiro Pablo Iglesias, e que a día de hoxe nos sentimos, creo que todos, lexítimos herederos do seu traballo e de loitas e conquistas que conquerimos, e tamén nos sentimos orgullosos tamén de moitas cousas que fixemos no día a día e que, igual que os premiados, pois seguramente non se nos recoñeceron. Pero igual que os premiados, non o fixemos para que nos lo recoñeceran. O fixemos porque entendíamos que era o que precisaba e que é o que precisa a sociedade. Por eso, volvendo ao principio, nestes momentos de incertidumbre, de que non se pon en valor as cousas importantes que lle afectan a sociedade, creo que persoas como Pedro, como Jesús, como a Selección Amanecer, e por suposto, que vou dicir do noso compañeiro Suso, que se demos este premio foi realmente cando xa falleceu, porque, entre outras cousas, nunca quixo recibir ningún galardón, ni ningún premio. Quixo sempre, igual que vostedes, traballar por a sociedade. Por iso, o meu reconhecemento, os meus parabéns, e, sin duda, a lotería xa nos tocou con persoas como vostedes. Moitas gracias a todos.